O conselleiro de Educación veu ratificar o compromiso xa trasladado polo presidente da Xunta de acometer a mellora integral do Ceipo Grupo de Ribeira. Así o confirmaba Román Rodríguez, a alcaldesa, nunha xuntanza na que informou dos avances na tramitación do proxecto, do que está a piques de comezar a redacción. Unha rehabilitación integral que vai a supoñer unha nada desdeñable seguramente cantidade orzamentaria e que vai a incluir pois tamén ese novo edificio que trasladamos no seu día xa a titularidade á Xunta de Galicia para poder comezar a traballar, que é a antigua comisaría da Policía Nacional. Trátase dunha obra moi demandada pola comunidade educativa deste centro, que ademais de ser o máis numeroso de todo o municipio, é tamén un dos máis antigos, polo que precisa dunha fonda rehabilitación. Creo que era un clamor popular, unha demanda xa de moitos anos pois por toda a comunidade educativa, sobre todo a vinculada pois a ese centro escolar, das familias, da AMPA, do propio equipo directivo, que en tantas veces pois nos mostrou a súa preocupación, non? Por como estaban as instalacións, polo pequenas que se lle quedaban, tendo en conta que é pois o centro máis numeroso do noso municipio, o centro, digamos, cunha gran antigüedade, que ademais se atopa pois no propio casco urbano. Temos que decir que efectivamente pois é un dos nosos centros principais en canto a tamaño. Durante o encontro analizaron tamén a necesidade de garantir a accesibilidade no CEIP de Olveira, coa inminente licitación dun ascensor que contará cun orzamento de 77.000 euros.